Amazon. Non me toque lo cará. Eu teño un Kindle desde hai 15 anos. E como é un modelo vello, é un Kindle 4, Amazon recentemente decidiu retirarlle o soporte. E como o dispositivo é meu e de ninguén máis, decidín facerlle jailbreaking, liberalo para poder meterlle aplicacións de terceiros e engadirlle novas funcións que non ten nin vai ter porque é un aparello que a Amazon xa non lle importa, o que quere é que compres un novo. Pois ben, fixen o jailbreaking, todo funcionaba ben, conecto a internet e recebo esta mensaxe. Prezado desenvolvedor, seu Kindle non é máis un Kindle de teste e non pode testar ítems previamente asinados por desenvolvedores autorizados. Se vostede desexa que o dispositivo sexa un Kindle de teste novamente, entre en contacto co desenvolvedor. Obrigado á equipa de Kindle. E non funciona! Deixou de funcionar o jailbreaking, volveu a estar de fábrica outra vez o aparello este. Retiraron todo o que eu lle instalei, sen o meu consentimento. E non fai sentido, porque o aparello é meu. Eu paguei por ele, eu comprei, non podo facer o que queira con el. Se eu compro o pack de Lego da Estrela da Morte e collo esas pezas e construo un Pikachu, a mí ninguén me pode dicir que non podo construir un Pikachu, porque eu comprei ese set, comprei as pezas e fago o que quero. Pois isto é o mesmo. Se eu comprei un Kindle, comprei un aparello que é meu, eu podo facer o que queira, podo instalar o que queira, podo meter o que queira, porque é meu. Téñolle odio ao tecnocapitalismo en que nos tocou viver. Oh! E si, xa sei que agora podo coller, facer jailbreaking de novo e buscar a maneira de que Amazon non poda estragarme o aparello. Mas o tema non é ese. O tema é que temos que reapropiarnos das cousas que son nosas. E négome a comprar un lector de libros electrónicos novo cando este funciona perfeitamente. A cona bendita, xa estou farto de... Bah! Pois xa está. O Kindle co KO Reader máis o plugin Simple UI. Agora podo ter ordenado como quero, coas capas, podo ler libros en EPUB, podo ter as estatísticas de miña leitura, todo o que non podía facer antes co Kindle como viña de fábrica de Amazon. Jeffrey, un biquiño.